o grove, unha vila máis segura. Como debemos actuar ante un paso de peóns? A través deste vídeo divulgativo da Concellería de Seguridade Cidadá e Emerxencias do Concello do Grove, en colaboración coa Policía Local e a Unidade de Formación e Divulgación da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, imos ver como debemos actuar nos pasos de peóns e que situacións poden supoñer un risco para a nosa saúde. Como debemos actuar nun paso de peóns non regulado? En ausencia de forzas de seguridade, debemos deternos fora da zona de circulación e observar cara a ambos carrís. Primeiro á esquerda, logo á dereita e outra vez á esquerda, asegurándose da detención total dos vehículos antes de proceder a cruzar con seguridade. Como debemos actuar nun paso de peóns regulado? En presencia das forzas de seguridade e emerxencias, debemos respetar sempre as súas indicacións, sendo estas as máis seguras no momento de cruzar, e evitando facelo pola nosa conta. Isto non quita que debamos de manter o mesmo nivel de atención e respetar sempre o paso dos vehículos. Como non debemos actuar nun paso de peóns? Debemos evitar cruzar sen observar os vehículos que veñen en ámbolos sentidos da circulación co perigo que eso conleva. Tamén debemos evitar cruzar polas inmediacións dun paso de peóns ou na súa diagonal e, sobre todo, nunca debemos sair correndo de súpeto de entre os vehículos estacionados. O uso dos dispositivos móviles ou de son é outro perigo adicional, xa que limitan a visión e a atención sobre o paso dos peóns e sobre os vehículos que circulan pola vía. E recorda, os peóns desprazámonos con seguridade.